Vamos dar comezo entón a este pleno do Concello de Chantada e empezamos coa aprobación das actas das sesións anteriores, a ordinaria do 4/4/2024 e a extraordinaria do 13/5/2024. Nós a favor, o que se pediríamos é se pode ser que despois de cada punto se anuncie o resultado da votación, porque non estamos facendo, é claro, para quen sigue o debate plenario, pois non se entera do acordo. E o 98.5 do ROF, que é anunciar o remate de cada votación o resultado, como queda, se se aproba... Non, nas actas sí, pero digo oralmente durante a celebración da sesión. Que o diga, que o redacte, ten que ser o señor. Non, o 98.5 do ROF di que é o secretario, que anuncia o remate de cada votación o resultado. Igual que anuncia o ditame antes do... Pois si, así tamén, non, xa hoxe. Ben. Hai un apellido de Belén. Sí, pásame algo con ele, sí. No debate, casi non coño lo que casi, si non pasamos un paso máis. Non. Aproba esa dúa, sí. Sí. Despois viña no punto 2 a toma de posesión do concelleiro do PS que era persoa de don Matías Ezequiel Carallán Velasco, pero xustificou, digamos, a non presencia súa por motivos que, bueno, nos entendemos que... Pero... Si podo. Bueno, primeiro, se podo intervir. Sí, yo. Digo, primeiro, pois, si quero ser público e agradecer o traballo da miña compañera Elena Pablo Ramírez, que o facendo este ano, pois, aportando cousas pleno, facendo un traballo de mocións, de recopilación de información serio e sensato. Por tanto, quero facer constancia e reconhecimento público, e tamén recoñecer que sigue traballando dentro do noso grupo e sigue aportando pois cousas local e de agradecer. Iso sí quero deixarlo en manifesto e agradecerlo público. E depois, bueno, Matías hoxe tiña un tema personal imponderable e houbera lle gustado estar aquí coa responsabilidade que supongo de facer o ser representante popular en nome do Partido Socialista, pero non pudo ser por temas personales, co cal tomará posesión pois o próximo pleno. Moi ben. Pero, bueno, entón, xa que vostede fixo alusión á súa compañeira, eu penso que pode fazer nome meu e nome dos meus compañeiros, en todo caso, trasladelle a nosa consideración máis distinguida, e que, bueno, a verdade é que foi unha compañeira este ano, un ano escaso, pero que o ano fixo Antronte, que foron as eleccións municipais, e a toma de posesión de Verde foi o 17 de xulio, pero, bueno, en todo caso, nos meses que estuvo aquí con nós, este grupo de goberno, pois, queixa ninguna, ao revés, non? Digamos que houve un trato moi fluido, tamén coincide que ela é compañeira de Pamela, coincide no hospital, bueno, pois hai unha relación boa, non? Esperemos que siga sendo así, e que eu contaba que estuvera aquí para facerlle unha despedida, si cabe millor, non? Pero, bueno, en todo caso, se lle traslada a vostede eso, pues, estamos lle agradecidos. Ben, pois este punto queda para o pleno seguinte, que se facemos un extraordinario, nós pensamos que pode ser, pois pasaría pode entrar nun pleno extraordinario, en calquer pleno que convoque a... Pode facer un extraordinario para... Tamén se podría facer un extraordinario para darle tomada de posesión. Ben, pasamos ao 3, delegación de competencias do Pleno da Xunta de Goberno Local para a aprobación e modificación de prezos públicos que correspondan ao Pleno. Gestión 810/2024. Determinóse por a Comisión Informativa de delegar as competencias para a aprobación e modificación dos prezos públicos que lle corresponden ao Pleno da Corporación da Xunta de Goberno Local do Concello de Chantada, publicar o presidente Córdoba no boletín oficial da provincia no portal de referencia do Concello de Chantada. Ben, nós, lóxicamente, temos que darlle competencias ao Pleno, pois non imos apoiar, tanto a pasada legislatura como esta, quitáronse algunhas, como en materia de obras, máis ou menos agora mesmo o Pleno está, digamos, nas mínimas competencias que ten pola legislación, ou seja, todas as que se puderon
digamos, delegar, están delegadas agora con esta. Entendemos que iso é algo que non é o ideal, porque no pleno estamos representados, digamos, todos os representantes da cidadanía, mentras que no goberno só están os dun grupo político, neste caso, que é o Partido Popular. E a maiores, xa que se fixo referencia que hai un ano das eleccións, pois o resultado electoral non deixou unha clara maioría, como puido pasar ao mellor noutras ocasións, senón que simplemente a suma dos dous grupos que están na oposición hoxe, en número de votos é maior que a do Partido Popular. O que pasa é que houve outras formacións que non acadaron representación e iso posibilitou a maioría absoluta do Partido Popular. Entón entendemos que debería ser o pleno que tivese a maior parte das competencias. En todo caso, estaremos tamén vixiantes de que eses prezos públicos non teñan carácter coactivo, porque non serían taxas, e, segundo a xurisprudencia, teñen que darse dúas circunstancias para que non teñan ese carácter coactivo, que sexan de recepción voluntaria por parte da cidadanía e que haxa concorrencia co sector privado nese mesmo servizo. Entón, bueno, estaremos vixiantes nese aspecto e, lóxicamente, quitar unha competencia ao pleno, pois nós non podemos senón votar en contra. Bien, a esencia da democracia é o debate. Todo aquilo que sea o debate é enriquecedor para a sociedade. Os debates ben entendidos, sin histrionismos e sin faltas de respeto. Por lo tanto, o pleno, que é a máxima expresión da expresión popular, digamos, da representación política do Concello, pois, evidentemente debe ter as máximas competencias posibles que se lle marcan. Por lo tanto, parecenos que aquí todo o que sea no pleno cousa boa que este no pleno. Podo explicar, podo entender que por unha cuestión de xestión, por economía de xestión, se pode entender que o mellor pois, se fai que poda ser máis áxil. Pero é certo que os debates do pleno sempre son públicos, son enriquecedores e, por tanto, os plenos deben ser a máxima expresión. Nos nos parece ben sacar de competencias e, por tanto, haremos a votar en contra. Pero con este principio filosófico. E, por tanto, con este principio filosófico, pois así actuamos. Ben, eu xa lles dicía outro día que non é co ánimo de restarlle competencia ao pleno, senón para darlle agilidade a certas cousas. Agora, pois decidimos ter a festa da interxeneracional, por exemplo, o día 7 de xullo. E, bueno, pois, vamos a pagar todos os que vayamos ali, non? Entón, para este tipo de cuestións, pois necesitamos agilizar. Imagínense que bueno, pues, outra cousa ao cabo de 15 días ou 20 ou que sea, e que, bueno, pues, ciudadanos que teñen que aportar diñeiro no Concello. E con ese ánimo vamos a aprobar tasas, probablemente, se non é no próximo pleno, por no seguinte, e as tasas, indudablemente, van a vir ao pleno. E outras cuestións, digamos, de diñeiros públicos, de precios públicos importantes, non deixaríamos de traelas ao pleno tampouco. Non é simplemente con ese ánimo. Nos vamos a aprobar, lógicamente, entón, pues, vamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Ben, pasamos Votos ao... a favor, 7. Votos en contra, 5. Sí. Moción do Grupo Municipal do PS de PSOE, elaboración por delegados, el registro 2024-699 do 1 de maio do 2024. Tamén nos aprobar información favorablemente a moción presentada para que se trate de formación dun equipo de traballo coordinado e comandado pola Consellería de Competencia de Igualdade, que contaría coa colaboración de outras forzas políticas asociadas a asociacións da vila, sindicatos, escolas residentes, empresas particulares que poden aportar o seu punto de vista e a súa experiencia nos cuidados corresponsables. A persoa responsable da igualdade do Concello, ademais de coordinar, tería tamén a tarefa de tramitar as subvencións de titularidade municipal retiradas ao pacto, así como a de tramitar todas as axudas públicas e privadas que sirvan aos fins deste acordo. Análise da situación respecto da conciliación e aos cuidados responsables do noso Concello a través da revisión do traballo do Concello en materia de cuidado e igualdade, como, por exemplo, o servicio de maduradores, bibliotecas, campos deportivos, talleres para persoas dependentes, campañas de corresponsabilidade, campañas de sensibilización, etc. Detección
situacións de persoas vulnerables e ou dependentes en colaboración coas asociacións de carácter sociosanitario da vila e os servicios sociais do Concello. 4. Fixar os objetivos que queremos acadar como desenvolver accións de sensibilización dirixidas a menos adultos e a sociedade en geral, apoiar e dar servizo ás persoas que necesiten cuidados e tamén aos seus cuidadores, conseguir a maior participación das empresas e das organizacións sindicais no proceso, crear ferramentas de coordinación para os cuidados, dar visibilidade ao pacto, conseguir a participación cidadana nas redes aos cuidados do municipio, dar a coñecer e compartir coa poboación as boas prácticas en materia de igualdade e cuidados realizados no Concello. 5. Establecer un plan de actuación fixando unha serie de accións que nos deben acadar os objetivos marcados con anterioridade. Accións como campañas de sensibilización sobre conciliación responsable, axudas á contratación das cuidadoras de menores en período de vacacións escolares, axudas ao teletraballo das empresas acompañadas de accións de corresponsabilidade, axudas a autónomos, axudas a familias monoparentais. E sexto, a avaliación dos resultados, formando o equipo de traballo, marcaránse uns indicadores relativos ás actuacións para a avaliación do pacto. Os programas de traballo deberán ser anuais e as partes implicadas no pacto deberán registrar e facilitar os datos para a súa análise. As conclusións presentaránse con periodicidade anual no pleno xunto con unha dación de contas. Cada 4 anos farase unha revisión do pacto. Ben, non sei se, bueno, se me corresponde, lle corresponde antes a Arturo intervir. Usted ten dereito a cerrar, incluso. Bueno, primeiro agradecerlle a miña compañera que foi que redactou esta moción e, por lo tanto, pois, unha moción que é unha moción que pretende ser un punto de partida para a creación dun pacto local polos cuidados responsables, entendendo que a literatura é extensa e o concepto algo abstracto respecto ás actividades a realizar dende o Concello, o que queremos deixar claro é que a intención a de formar un grupo de traballo coordinado, neste caso por a concelleira correspondente, que sexa quen de elaborar este pacto e establecer unhas bases en liña coa conciliación e a igualdade que leven a este Concello a aplicar unhas políticas de cuidados responsables. Na moción falamos da historia dos cuidados, que, desde sempre, recae maioritariamente sobre as mulleres. Da necesidade de compromiso por parte de toda a sociedade nos cuidados de persoas dependentes, da desestigmatización, da institucionalización, ingresar a ancianos ou adultos dependientes en residencias e do cambio no modelo de cuidados que deberíamos instaurar. Este modelo debería estar baseado nunha serie de principios como a ética do cuidado e o dereito a cuidar e ser cuidado, o reconhecemento das situacións diversas de dependencia que se dan no noso Concello, concedendo as axudas públicas que se precisan e, por último, a responsabilidade para responder ás necesidades dos demais. Todo isto, como calquera cambio que se quere instaurar, consíguese a través da conciencia dos adultos e a educación dos nenos. O que nomeamos aquí son os pasos a seguir para chegar a este pacto sendo conscientes de que é un camiño longo. A idea é que se forme un equipo de traballo contando con outras forzas políticas, coordinadas pola concelleira correspondente e que poden estar integradas por partidos, asociacións, sindicatos, etc. Que nos podan aportar información sobre a situación de necesidade de cuidados no Concello, empresas que se comprometan cos cuidados corresponsables e as que, dende o Concello, se lles premie por tal compromiso. Os pasos a seguir dentro do pacto son moi parecidos a calquera plan xeral que os mostramos na nosa petición de acordos que xa resumiu con eso. Ben, pois, bueno, nós, como xa anunciamos no seu día, a primeira vez que o Partido Socialista falou aquí de pacto de cuidados, en principio é unha idea que nos parece moi positiva e que é de celebrar. O que pasa é que, bueno, a moción quizás sabemos algo xenérica e incerta, entendemos que o que pretende ser un punto de partida para empezar a andar e, en todo caso, hai, bueno, pois 3 puntualizacións que sí, que nos gustaría facer. A primeira é que a primeira vez que eu escolto falar de pactos dos cuidados, que é un termo así bastante reciente, que no seu día introducira Podemos a través da ministra Montero no ano 20, pero que na práctica non atopamos un exemplo salvo, no 22, creo que é o primeiro, que
na Comunidade Foral de Navarra, que é un pacto polos cuidados, despois Escari creo que fixo algo parecido, pero ese xa non o seguín, e creemos que esta sería o camiño ideal, é dicir, que houbera un pacto polos cuidados a nivel da Xunta de Galicia, ao que posteriormente se aderisen os concellos, que é o que se ven facendo na Comunidade Foral de Navarra. Agora mesmo, tal e como está o panorama na Xunta, un novo goberno que acaba de cargarse a Secretaría Xeral de Igualdade por unha dirección xeral e que ademais separa violencia de xénero como se foran cousas a marxe, pois quizáis non é o panorama tampouco máis esperanzador para plantexarse que estes pactos poidan sair da Xunta, pero que en principio a nos parece que ese deberá de ser o camiño. Despois que eses pactos pola igualdade de Navarra, supoñemos que nos que se inspira a moción presentada polo PSOE, que son super completos e super traballados, e teñen detrás ao Instituto da Igualdade da Comunidade Foral de Navarra, e encabezado en aquel momento, agora creo que xa non está, por unha técnica en igualdade, unha persoa super formada, ademais, que quizáis votamos de menos incluso solamente para que este proxecto botara a andar, non? Unha persoa, ainda que aquí esa persoas con sensibilidade e demais, pois deberá haber, eu entendo que unha persoa experta solamente para crear ese grupo de traballo e despois, por suposto, para desenvolver o traballo deste grupo. E despois a parte do financiamento, que aínda que entendo que é algo que ese propio grupo de traballo podería elaborar sobre a marcha, solamente a posta en marcha do grupo parece que, bueno, non sei que orzamento se baralla ou como sería esa cuestión económica, pero bueno, en todo caso, e a pesar destas puntualizacións, como en principio nos parece que de contido é positivo e que nada negativo pode aportar, aínda que duvidamos de que isto se poda levar a efecto con, bueno, e desplegar todos os efectos que supoño que son os que pretende a moción do Partido Socialista, non podemos votar a favor. Ben, teñolles que dicir que a moción, neste caso, o grupo de goberno afectalle a dúas concellarías, non? Que era a Pamela, parte, e outra Cati, pero gustaríamos que estuvera a súa compañía, porque neste caso Pamela vailles decir o que nós máis ou menos temos pensado. Bueno, nesta moción, tratase un tema tan importante como a corresponsabilidade nos cuidados, que, é algo que se leva falando xa moito tempo, pero avanzouse, non vamos dicir que non se avanzou nada, pero, está claro que ainda temos un camiño moi largo por correr e non sei se nos chegaremos a ver unha corresponsabilidade total nos cuidados. E outro día o alcalde na comisión informativa puxo de manifesto un problema que poñemos todos que teñen os concellos, que servicios que axudan a conciliar, como é o SAF, como é a gardería, como é o centro de día, supón un custo importantísimo para os concellos, que é un custo que debería asumir as comunidades autónomas e o Estado. Entón hai, non sei de cantos cartos falamos anualmente, pero cerca de 1 millón de euros. Quer dicir que son uns cartos que nos poderían quedar para invertir noutro tipo de políticas se cada administración asumise os gastos que terían que asumir. A ver, a nosa moción en xeral é unha moción que está ben, unha moción que é verdad que nunca había ouído falar do tema do pacto polos cuidados, pero creemos que tamén hai moitas medidas que creo que non corresponden ao Concello. Temos que ser conscientes dos recursos materiais e humanos que temos, que a onde podemos chegar. Un pouco que decía Elena, non vamos a aprobar unha moción que sabemos que hai puntos que non vamos dar chegada. Despois, falando así un pouco punto por punto, por exemplo, a formación dun equipo de traballo. O Concello de Chantada ten un plan de igualdade que a final de ano, entre final de ano e principio do ano que ven, hai que evalualo, temos que vai caducar. Entón, un dos puntos que hai no plan de igualdade é o punto número 5, que fala da conciliación e da corresponsabilidade. Entón, aí, a idea sí que é que o novo plan de igualdade que sala, non só con este punto, senón con o resto dos puntos, é que participen as diferentes forzas políticas, todos os axentes sociais que queran participar e facer algo en común. É dicir, facer algo basado no traballo
un pouco de todo. O segundo punto, análise da situación respecto á conciliación e os cuidados responsables e tal. Este é un punto que tamén integraremos, o sea, na elaboración do plan, que temos que facer unha análisis de todos os puntos e unha diagnose de todo o que se veu facendo estes anos no Concello. Pero, bueno, hai moitas cousas das que aquí se nombran, que os madrugadores, os talleres de persoas dependentes, campañas de sensibilización, que o Concello, hai que dicir que este equipo de goberno, desde que botou a andar, empezamos con pasos moi pequeniños e xa non son suficientes, pero cada ano intentamos aportar algunha cousa máis ao tema da conciliación e da corresponsabilidade, aumentando pois en servicios ou en horas, tal, e aínda sabendo que non son suficientes, eu creo que, bueno, que vamos pola liña correcta. O punto número 3, que é detección das situacións de persoas vulnerables ou dependentes, eu podedes dicir que a miña compañeira desde os servicios sociales está traballando nun plan, nun programa que xa, bueno, que vai neste sentido, que suponemos que, bueno, pues que a ver se damos presentado neste ano. O de fixar os obxectivos que queremos acadar, está claro que é algo que faremos para este punto e para tal, pero dentro xa do plan de igualdade, porque unha vez que nos reunamos e que empezamos a traballar, non só polo pacto polos cuidados, senón por todos os demás puntos. E entonces, bueno, nos, por todo isto que xa temos en marcha e porque, bueno, además quero dicir que hai cousas que lle corresponden, pues eso, pues, a outras administracións, porque, é dicir, axudas, por exemplo, axudas á contratación de menores cuidadores, por exemplo, a Xunta sí que tiene un programa para, o sea, tiene unha subvención encaminada a isto. Despois, nos desde o Concello, por exemplo, axudas a familias monoparentais, pues, por exemplo, as familias monoparentais non pagan o servicio de madrugadores, teñen preferencia para distintos programas dos servicios sociais. Entón, bueno, eu creo que, aínda que nos quede moito por percorrer, que estamos no bon camino. E entón, bueno, nos, como temos pensado enfocar isto desde o punto de vista do plan de igualdade, pues, non vamos a acordar nada. Ben, ben entendido é que nos damos perfectamente conta de que a moción está moi ben plantexada. Probablemente, como lles dicía, unha comisión informativa quere abarcar moito de xa. Eu diríalles unha cousa, de reunirnos cando vostedes queiran e nos podemos lles presentar o que se está a facer, que seguro que o coñecen vostedes, non? Pues os de madrugadores que ven aquí, pues estáse funcionando con ele. Funciona moi ben, por exemplo, no colexio de Xoán de Requeixo, hai pouca xente no da baixo, non? Pero, bueno, podríamos facer un estudio de todos os traballos e todas as cuestións que se están a traballar nelas e darlle unha volta e, bueno, pues estas están escasas ou aquelas ainda non funcionan e deberíanse poñer a funcionar, porque, claro, cando se está gobernando, facerlle fronte a isto todo non é fácil, non? Entonces, eu, pola miña parte, cando queiran, nos reunimos e explicámosles, sobre todo elas as dúas, o que se está a facer tanto nunha área como na outra, e a partir de aí, pues, empezar con un traballo e ir atando cabos, porque se os queremos atar todos xuntos, rompen os acordos por todas partes, ¿no? Sí. Gracias. Bueno, decir que é un traballo feito por Elena concienzudo, estudado e dou moitas fuentes. Unha delas é a Organización Mundial da Saúde. É un texto base. Un texto base que é un texto que pretende englobar unha serie de cuestións que todo mundo vemos no día a día. Por tanto, entendo que é un texto base e que pode ser de partida para o día de mañá, neste conxunto, nestas definicións e nesta proposta que está aquí, que pode ser unha boa base para aglutinar en torno ás concellerías, unha concellería das que están aquí, metelas nunha, para que englobe todo o que é o tema de cuidados, un tema, repito, que afecta a unha población que vamos a ser envellecida moito máis e que non vai ser un tema menor. E, por tanto, pues, é o que quería decir. Sí, perfecto. Tamén lle digo outra cousa, non sei se o leeron ou non, pero se ven na prensa, non sei en que periódico é, o Goberno Central quere quitar unha liña de axuda para cuidar as persoas ali no mundo onde están, deixarse de macro residencias e de non sei se de centros de día, non sei, pero intentar que a xente que nas zonas de Galicia, pois o que é de Loreses de Requeixo, os veciños de Requeixo, que se poden cuidar ali os 4, 5 ou 6 que haxa, non?
non sei en que dará isto, porque, bueno, pues todo o mundo está inventando cousas, pero a hora da verdad está ben inventar, pero hai que poñer o que pon a galiña, senón non hai nada que facer. Entonces, que eu sí que entendo, porque incluso dícese que as persoas que empezan a sufrir Alzheimer, que si se quitan do seu entorno, do seu medio, que se desmultiplican máis rapidamente. Eso é o que dicen os entendidos. En cambio, se está cuidado na casa ou no entorno e sigue vendo o tractor, as vacas, as leiras e os prados, pois que non se lle apura tanto, non? Insisto, pola miña parte, e contando que as compañeiras, podemos facer un resumen detallado do que se está a plantexar e a facer nestes sintes, por falarles do centro de día, do SAF, dos madrugadores, de campamentos, de todo o que se está a traballar nestas áreas, e a partir de aí, facer un resumo e ver ali onde estamos flaqueando. Probablemente estamos flaqueando en algunhas cousas. Non é a nosa intención, pero, bueno, probablemente se nos poden abrir luces por parte de vostedes. Entón, non sentímolo, pero se non llevamos a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Visos 5 votos a favor da moción e 7 en contra, non se aprova a moción presentada. Bien. Pasamos ao punto número 5, a moción do Grupo Municipal presentada sobre o Xunta Interior Galego Vigo sobre a adopción de medidas que permitan a mellora da convivencia coa cegoña branca. Ditanos pola Comisión Informativa, na primeira moción na que se interesaba a adopción do seguinte acordo, iniciar os trámites oportunos dende o Concello de Chantada ante a Consellería de Medio Ambiente para a colaboración de plataformas de nidificación que eviten o impacto das cegoñas blancas nos edificios da vida e favorecen a convivencia destas co seres humanos. 2. Elaborar dende os servizos de medio ambiente do Concello de Chantada un censo de niños, coa súa correspondente ubicación para que os técnicos da Xunta poidan determinar a localización das plataformas con máximas garantías de éxito. 3. Desenvolver unha campaña informativa dende o Concello de Chantada onde se informen as comunidades de propietarios e propietarias dos seguintes extremos. A. Alternativas existentes para armonizar a convivencia coas cegoñas. B. Lembrar que os traballos necesarios para o condicionamento dos niños deben facerse entre setembro e xaneiro. C. Explicar a normativa e os condicionantes para a retirada ou debida supervisión e permisos dos técnicos da Xunta, sendo os concellos os que deben solicitar a autorización ás comunidades autónomas. Ben, como xa anunciei na comisión, faltaba un punto que era sobre unha liña de axudas, igual que hai para o xabaril e para o lobo, que a Consellería puxese en marcha unha liña de axudas tamén para os territorios con maior concentración de cegoña branca e para as afectacións que se podan producir por esta, que sería dentro das liñas MT809 dos formularios da sede electrónica da Xunta. Entendemos que iso que sería algo totalmente factible, como xa se fai tamén co oso, nas zonas do oso, co xabaril, co lobo, etc. Hai distintas liñas para o xabaril e o lobo que incluen tamén axudas a cerres e outras cuestións, pero, bueno, aquí sería máis ben para danos que podan causar estes paxaros alá onde teñen unha maior incidencia. En todo caso, a moción vai un pouco pola liña de outras que xa temos presentado sobre cuestións medioambientais. En este caso é indubidable que o cambio climático trouxe unha proliferación da cegoña branca, que está amparada por unha directiva de aves da Unión Europea, por a Lei 42/2007, que fai a transposición ao ordenamento interno desa directiva europea, e que, incluso despois da modificación que se fixo no ano 15 do Código Penal, se non se contempla unha serie de cuestións na retirada dos niños, etc., pode ser incluso constitutivo dun delito penal. Por lo tanto, creo que todo o que sea, digamos, informar e boas prácticas neste sentido vai axudar tanto ás institucións como á cidadanía. E todo o que non sexa así, pois vai axudar á confusión e a, digamos, cronificar un problema
de convivencia que se pode estar dando entre estes animais e os seres humanos nalgúns lugares. Por exemplo, na Vila de Chantada está claro que hai niños que se fan en certos edificios e que causan, lóxicamente, un prexuízo que habería que atender, non? Neste sentido, o que se propón é as plataformas para que fagan niños estas especies, que xa se están facendo noutros concellos. Creo que na comisión daba o exemplo do Manzaneda, que teñen unha plataforma xusto antes da entrada do casco medieval, e con iso evitan que ali hai un niño na cima da plataforma e evitan que vaya á igrexa ou outros edificios do casco. A entrada de Lugo tamén é bastante problemática por a cantidade de niños que hai en postes. Garantías, lóxicamente, son animais que van onde hai máis alimento e mellores condicións para facer os niños, non hai unha garantía do 100%. Por iso tamén dicimos que hai que elaborar un censo das que hai neste momento e onde se sitúan para intentar despois que os técnicos de medio ambiente da Xunta sitúen esas plataformas nos lugares máis idóneos para conseguir a maior porcentaxe de efectividade. Pola nosa parte, esas son basicamente as propostas, que se solicite a Consellería de Medio Ambiente por parte do Concello que se poñan estas plataformas, que se faga o censo de niños coa súa correspondente localización para ver cal é o mellor lugar para a ubicación das plataformas e demandarlle á Consellería de Medio Ambiente que saque unha liña de axudas para os danos que causan as cegoñas, igual que está en marcha neste momento para outra fauna salvaxe como poden ser os xabarís, o oso ou o lobo. Bueno, a moción nos parece ben ao inicio, xa presentáramos no seu momento unha moción parecida ao tema da proliferación da cigoña e dos danos que está a causa. E, por tanto, nese aspecto, a instalación de plataformas parece unha boa idea, en un sitio onde teña máis hábito para ir a comer e, por tanto, é certo que non garantiza éxito, pero sí dá unha posibilidade de que se pode. Por poñer un pero, me sale aí o tema sindicalista agrario, dicir que intentar metelo por o 2809 pode dar para a confusión, dando que podemos intentar que as daunas, o dano da fauna salvaxe que producen os cultivos, meter este elemento por aí pode distorsionar os outros danos da fauna salvaxe. O xabarín aquí, o xabarín do lobo, están producindo evidentemente danos importantes no que nos nosos cultivos e nos nosos animais, e, por lo tanto, metelo por esa línea, eu diría, no Consello, que a propia Consellería evitar un procedimento novo para non dar lugar a confusións, e que, por tanto, metera presuposto novo aquí, porque aquí non só afecta a cultivos, sino afecta a edificios e afecta a estruturas nas distintas urbes, e que non detraia presuposto, que xa nos parece pouco, da fauna salvaxe para isto. Quizá é un pero Ben, parece que o día sabe o que nos decía a Consellería estes días. Entón, dou a palabra para que lles explique un pouco a cuestión. Vale, pois concordando un pouco co obxectivo co que pretenden con esta moción, dicirle que desde o Goberno sí que estamos preocupados por este tema, xa levamos un tempo, pero bueno, a raíz da moción retomamos un pouco a comunicación con o novo departamento, ainda que sigue sendo a mesma Consellería de Medio Ambiente. Por desglosar un pouco os puntos que teñen, bueno, estamos en predisposición de poder apoiar esta moción, pero con algunhas modificacións, a ver que les parece. Tratando un pouco cos técnicos que nos poñemos en contacto sempre que alguén ven ao Concello de Chantada porque ten un problema nunha edificación, dánselle todas as facilidades. O técnico fai un informe correspondente, pode dicir que case 100% dos informes que se fan dende o arquitecto municipal son favorables sempre, e a Xunta me decía que, bueno, a menos que sea algo moi sangrante, sempre se escudan neses informes para poder retiralos. É verdade que moitas veces os particulares son eles mesmos os que a veces se cansan, a mellor un pouco de esperar, e retiran os niños, entonces ocorre alguna sanción, ou incluso que non entenden o procedimento de que a Xunta vai autorizar, pero no momento en que teñan que quitalos, teñen que ir os responsables de medio rural, e eses avisos a veces non
non os fan ben cando aparecen as alturas. Entón, bueno, dito isto, dende a Consellería son conocedores, non saben moi ben o porqué, pero Chantada é un dos concellos que máis incidencia e máis aumentou exponencialmente as cegoñas. Decíame algo tan próximo como é Monforte ou pode ser Lalín, que son zonas, bueno, Lalín, unha zona agraria que se presupón que bueno, van nesa busca de alimentos. Sempre vemos uns dos conocedores que cando se está segando pois van aos insectos e esas cousas, pero bueno, non ten tanta incidencia de cegoñas como pode ir o Concello de Chantada. Non sei se é pola néboa, polo clima ou por toda a parte do alimento, pois que se asentan aquí e non vemos tantos niños noutros concellos. Entón é algo que están estudando, polo tanto, sí que nos parece ben ese punto 2, estamos dispostos a ter os equipos de Consellería de Medio Ambiente para facer un registro, incluso actualizalo anualmente e traspasarlo á Consellería para que tomen medidas, porque eles, claro, son coñecedores pois dos niños que hai, pero cando avisan para retiralos, pero hai xente que non dá o aviso, non sei se é, bueno, pois polos custes que pode supoñer a comunidade de veciños ou algo, non? O que falaba vostede, Mariano, sobre os danos que produce o lobo, pois claro, os gandeiros están máis pendentes deso, os que non teñen vacas ao mellor son eles algo de lonxe, os que non plantan maíz, pois, ou non teñen colmenas no Caurel, pois tamén, bueno, é algo anecdótico, non? Entón, claro, se non nos toca na nosa casa onde timos o niño, parecenos que non é un problema. Estamos aquí para defender todos eses problemas. Entón, dicirles que dende a Consellería, corríxame se teñen vostede outra información, non se colocou dende a propia Consellería ninguna plataforma. Pode ser que os concellos tiveren esa iniciativa. Sí que me advirten de que se o Concello leva esa iniciativa adiante, o que podemos é, unha, que non se cambien, porque elas teñen o seu sitio, a mellor non lles gusta o que poñemos, e outra que ao mellor favorezcamos a aumentar eses niños. Entón, eles non consideran, e nós tampouco, que esa seña a liña. Resumindo un pouco isto, podemos iniciar trámites coa Consellería de Medio Ambiente, pero empezando por o Concello e con un censo, lle transmita a Consellería de Medio Ambiente e eles nos poidan un pouco decir os pasos ou as preocupacións que consideren. O punto 3, pois, nos parecen ben, todo o que poñen no punto 3, desenvolver campañas informativas e ajudar a xente para os pasos que teñen que seguir, que se está facendo, pero bueno, se hai que ao mellor incluso facer máis hincapé neso, pois facendo, non? E despois o cuarto, pois concordo un pouco co que di o portavoz do PSOE, que sí que non creo que debamos comparar os daños que produce ao mellor o oso en desfacer albardizas, colmeas, ou o lobo en atacar animais, ou falábamos antes tamén do xabarí, os cultivos, non? Ao final, pode chegar a ser un problema de que entre en consonancia de que ataque a outras especies, non? Como pode ser as gaviotas en certos concellos que están acabando ca fauna de patos ou ras ou eso, pero bueno, non creemos ao mellor que a cigoña pode ser que chegue a confrontarse con certas especies sea un problema, pero bueno, non consideramos que haxe que adaptar unha liña similar ou desa envergadura pois neste momento. E por último, por último me comunican tamén que, claro, como ben vostedes dicían, é unha especie que estaba no listado de especies protegidas, non en risco de desaparición, pero está nese listado. Entón, eu creo que o paso que deberíamos dicir á Consellería é expresarles a nosa máxima preocupación no Concello de Chantada como concello no que, repito, estamos exponencialmente crecendo os niños, para que lle solicite ao Goberno, ás autoridades superiores competentes, pois que se retire a cegoña, dado os problemas que está dando en Galicia, pois que non queremos que este en risco de desaparición, entón que se lle rebaixe esa categoría. Dicíame que había especies máis autóctonas como eran os mirlos ou outros tal, que non tiñan ningún tipo de protección, e as cegoñas sí. Entón, o mellor, podíamos transmitir a nosa preocupación e a nosa petición de que se quite como unha especie protegida.
Bien, para aprobar a moción, donde teríamos que facerlle unhas pequenas modificacións. Aí en 2 ou 3 puntos, e quitámola para diante. Se entendín ben, é retirar o punto 1, que é a proposta de plataformas, e o punto 4, que é a proposta... Perdón, non se rían, Vistas as circunstancias, as plataformas debíamos subvencionar aos de Monforte e aos de La Limpa que as puxeran eles. Para que foran pálidos. Oye, algo terán, algo verán Sí, de decíame que chantada. la lir pola néboa podía ser e tal, porque non están así próximos. Pero bueno. Sí, en pouca idea era esa, pois retirar o punto 1 e o 2, deixalo en elaborar un censo desde os servicios de medio ambiente e poñelo en consideración dos técnicos da Xunta para avaliar eles bueno, pues as medidas que debemos tomar. Eu sei que nos din que coloquemos unhas plataformas ou algo. Recordo que este tema quedara un pouco, como dicía Mariano, que xa creo que en 2 ocasións o presentaron o PSOE na legislatura das plataformas e, bueno, non nos convencíamos, por eso estaba aí para eso. Entón sería retirar o punto 1, o punto 2 quedaría elaborar desde os servizos de medio ambiente do Concello de Chantada un censo de niños coa súa correspondente localización para que os técnicos da Xunta avalíen as medidas a adoptar. O 3 quedaría igual e o 4 retiraríase, que é o da demandar a axuda, a liña de axudas á Consellería. Sí, se quere poñer que valoren unha liña de axudas, pero non en detrimento de outras axudas como poden ser as causadas polos danos de animais como o lobo, eso. Vale, entón sería que a Consellería de Consellería de Medio Ambiente valore unha liña de axudas. E valore tamén a posibilidade de solicitarlle ao goberno a retirada desta especie como de máxima protección. Pero eso polo que expliquei da directiva de aves europea non é posible. Sí, no, bueno, sabemos o problema que está tendo co lobo, que sí, que non... Eso é algo que está a nivel europeo, polo tanto non... Pero ahora vamos a elixir parlamentarios novos. Sí, pero o Parlamento Europeo non é como as Cortes Españolas, non é un poder legislativo 100%, está a Comisión, pero bueno. Pero a Comisión de Agricultura... De todas formas, o Grupo Popular Europeo é o que leva gobernando 5 anos, e non retirou isto, non sei por que iba a facelo a partir de agora. Si se lles fai ver as circunstancias destas aves, son non se conta. A verdade é que para Chantada, é triste que che veñan e mira que me fixaron aí arriba, pois hai que esperar a que el medio ambiente che dé permiso para retirarlo, porque, olha, pois, nestes momentos non podes, porque se pode meter unha sanción que manda a nariz, non? Pero, bueno, oye, os gustalles Chantada, Chantada gustalle a todo o mundo, non? Non vos extrañedes que lle gusta as cigoñas tamén. Ben, con esas modificacións pasamos a... Ben, entonces a modificación se sacar o punto número 1. O punto número 2 era hablar desde os servicios de medio ambiente do Concello de Chantada un censo de niños coa súa correspondente localización para que os técnicos da Xunta de Galicia poidan analizar a situación do Concello de Chantada. No, para que os técnicos da Xunta avalíen as medidas a adoptar, creo que foi o que dixo, non? E no punto 4 quedaría, o terceiro quedaría íntegro. Sí. E o punto 4 é demandar a vicepresidencia segunda da Consellería de Medio Ambiente. Ahora sería Vicepresidencia segunda non existe. a Consellería A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, liñas de axudas. Consellería de Medio Ambiente, tampouco é De vivenda. Consellería de Medio Ambiente, unha liña de axudas. Unha liña de axudas. Perdón? Unha liña de axudas. Pero para preparar o viaxe para Monforte para Lalín ou que se irán aquí? É un metro aquí. Bueno, vale. Venga. Hai emenda aí, non? Se dicimos emenda ou vamos así xa. Xa votamos cas enmendas. Sí. De todas maneiras, cando teñamos o censo, pues pasaremos para... Pero o censo eu penso que deben axudarnos ir a facer. Sí, é que hai bastante. Eu creo que por aí, pero...
con respecto á velutina, por exemplo, que con vistas a todos os avisos que se deron o ano pasado, eles tiñan de chantada 176 puntos onde é posible que volva a haber velutina. Entón, colocaron non sei se visto, unha serie de artilugios para que entraran, quedan ali atrapadas, non? E a partir de ahora, de mediados de xuño, pois vais a facer unha segunda fase de detección de velutinos. Entonces, eles saben a cantidade de avisos que recibiron no último ano, nos últimos 2 anos, donde se recibiron, donde suelen anidar. Nós tamén non sabemos, pero eles teñen ali cronificado. Ben, pasamos a votar a moción, entón, votos a favor da moción? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade coas emendas introducidas. Exacto. Por cantos votos? Señor. Non te direi. 12. 12 votos. Sí. Bien. 6. Aprobación de proposta de convenio e transferencia da Administración Xeral da Comunidade Autónoma da convocatoria de desenvolvemento de procesos selectivos para o acceso á categoría de prazas libres do Corpo da Policía Local. Gestión 839/2024. Aprobar a proposta de convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento de procesos selectivos para o acceso á categoría de acceso libre do Corpo da Policía Local entre a Vicepresidencia Primeira, que se chama Tampoco, e a Consellería de Presidencia, Justiza e Deportes de Xunta de Galicia e o Consello de Chantada. Transferir á Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as funcións relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para acceso á categoría de plazas libres do seu Corpo de Policía Local por todo o tempo de vigencia do anterior convenio. O período de vigencia de transferencia virá fixado por os términos do convenio e poderá ser derogada por calquera momento por parte deste órgano se este acordo a Consellería da Presidencia, Justicia e Deportes de Xunta de Galicia para a asunción das funcións transferidas e para a súa aceptación no seu caso. Facultes a alcaldía para a asignatura do correspondente convenio, publique este acordo de delegación de funcións no Diario de Regreso. Nós, como xa dixemos na comisión, creemos que unha vez que se fai o convenio podríase, digamos, que espallar tamén a elección de outro tipo de, por exemplo, a elección dos oficiais que están contemplados na RPT ou incluso de auxiliares, non? Parecenos ben en principio a proposta porque hai unha Academia Galega de Seguridade, pois entendemos que sempre é mellor que se fagan desde aí estes procesos. Comprendemos tamén que non podía facerse do Concello o proceso de selección pola contía que normalmente hai de candidatos nestes casos, pero xa dicimos, debería aplicarse a todo o corpo e a todas as prazas e non só a esta previsión que se fai agora. Díxosenos que se cadra máis adiante, se ve oportuno, pois que se ampliará, pero, bueno, nós entendemos que xa se podría facer neste momento. Mariano. Sí, bueno, un pouco nese mesmo sentido, como dicía, o procedimento co cal eu estou de acordo que se contrate a Academia, que se convene a Academia Galega de Seguridade, é un paso importante porque vai, en fin, democratizar máis procesos selectivos e son procesos que deberían ser, que se deberían conveniar xa en outros corpos, en outros estados de funcionarios do Concello, das distintas administracións. É dicir, eu son partidario de acceso público e mediante este tipo de situacións. Moi ben, a verdade é que o convenio abarca todo o que dicía vostede. Policías locales, os auxiliares, os xefes. Nos neste momento vimos oportuno cubrir as 2 plazas que hai vacantes de policía local e, bueno, eu que lles podo decir tamén ao respecto dos 121 concellos de práctica de Galicia con policía local, nos vamos a ser adscritos o 97, me parece, ainda quedan 24. Bueno, pero en todo
todo caso, isto parecenos unha boa idea, pero dicían vostedes, oiga, non nos quite o precio público que siga sendo pleno, tampouco o Concello de Chantada neste intre pois lle vai a ceder todo o que sea a Academia Galega de Seguridade, a pesar de que a relación co seu responsable, con Santiago Villanueva, é excelente e tal, pero de momento vamos a aceptar así. E tamén lles digo unha cosa, no momento que queiramos ampliarlo ou que queiramos rachalo, tamén o vamos a poder facer. Entón pasamos a votar este punto. Votos a favor do punto número 6. Abstencións. Perdón, que tiña que dicir en contra antes. En contra ningún, abstencións 5. 5 abstencións e 7 favorables. Por 7 votos a favor, queda aprobado. Sí. Pasamos aos asuntos de urxencia e tiñamos un e vamos a ampliarlo a 2. Non dixelles direi por qué. Proposta de acordo, Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios. Bueno, eso foi o que non vimos na comisión, pero Aprobar definitivamente o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais do Concello de Chantada, que abrangue a todo o territorio do municipio, segundo o documento executivo que obra no expediente asignado por técnicos forestais, que obra no expediente, segundo remite a certificación destacada de defensa da defensa do a Consellería de Medio Rural para os efectos procedentes públicos a aprobación do tabuleiro de dereito digital e físico do Concello de Chantada e publique ese extracto deste acordo no Boletín Oficial da Policía de Ourense. chegounos onde. Chegou o 29 do 5 ás 8:90. Entonces, é un tema que temos que quitar para diante, que é urgente, porque, oye, vemos aí o verán e veremos como nos ven. Esperemos que, máis ou menos como ano pasado, salvamos o verán en Chantada por unha maneira extraordinaria, ¿no? Prácticamente en todo Galicia, pero en Chantada, moi ben. Verdade, Xato? Pero, bueno, temos que firmar isto para seguir facendo as cousas o mellor que poidamos. Votamos a urxencia logo, votos a favor da urxencia. Por unanimidade, 12 votos. 12 votos a favor. E agora, se queren algo de debate, podemos empezar. Sí, a ver, nós dixemos cando veio a aprobación inicial que nos parecía necesario, que non entendíamos por que se atrasara tanto desde o ano 22 traelo a pleno. O que sí que vemos, lendo agora o informe da Xunta, é que, bueno, fixose, digamos, un plan marco que é basicamente o Pladiga aplicado a Chantada, pero botamos en falta algo máis de ambición no sentido de que, como di o informe da Xunta, non se inclúen os montes e camiños de estradas de titularidade municipal, que entendemos que é un traballo que habría que facer a maiores por parte do Concello. Entón, a sensación que pode quedar é un pouco de fai o que eu che digo, pero non o que eu fago, porque ao final eu creo que a administración local, se aproba un plan de incendios, ten que ser a primeira que poña as súas parcelas e os camiños da súa titularidade dentro do plan, non? Porque senón pois parece que hai aí unha medida, un peso e dúas medidas. María. Sí, vamos a ver, certo que se bota de menos saber os camiños que temos para efectivamente tamén incluir os aspectos do inventario de camiños primeiro do Concello é fundamental para ter coñecemento do que temos que dar exemplo para que os vecinos e veciñas coñezan o que facemos e, por tanto, despois vamos a obrigar a que apliquen e sancionados, pois, certo que chega un pouco tarde e é certo que, pero, bueno, vai chegando. E tamén é certo que isto, pois, leva consigo que, bueno, un vai un gran jodido e que temos que estar atentos a todo tipo de incidencias que van a ocurrir ao respecto dos incendios, porque van. Por tanto, debemos informar, é importante que a xente sepa pois, onde hai puntos de captación de auga que xa están máis ou menos señalizados, como se pode avisar rápido, que xa máis ou menos sabemos cal é o número de teléfono, e como
non se pode pois, avisar ao Concello cando o xulgado o primeiro fume para que non se estende o lume, non? E iso é importante porque, desgraciadamente, o cambio climático e os veranos van ser máis cargosos e máis intensos. E isto vai ser máis complicado. A veces parar eses incendios que son de, non sei se de quinta ou de sexta generación e que son complexos e que levan a veces mortes por día. Ben, outro día falábamos do tema de inventario de bens. Queríamos facer o ano pasado. Temos o camiño feito, está, digamos, parece que un disquete, un pendrive, non sei dicir. Pero quixémoslo encargar o ano pasado e, bueno, pues nos costaba un pastón. Entonces andamos buscando empresa, eu xa chamei a outros dous concellos que fixeron por aquí, viñeron non fai moito unha empresa, non sei se é unha de Redondela ou por aí, non? E, bueno, este ano e do ano que ven non debería salir, porque estamos traballando, oye, un pouquiño a ceiras, por así decir. Non me canso de ver con algúns vecinos que venen a pedir incluso de groce de algún camiño e, bueno, pues, temos que ir a catastro, mirar a ver se está como público ou non, tens que mirar se é público, se é servidumbre. Algúns que aparecen como públicos, a verdade é que xa non teñen sentido, e outros que aparecen como servidumbres deberían ser públicos, co cual deberíase reformar catastro nese sentido. Pero, bueno, o que está claro é que o Concello de Chantada neste intre, digamos, os valores que ten son increíblemente superiores aos que veñen de fai anos, non? Entón, vamos a intentar facelo o antes posible. Hai que destinar unha cuantía importante, pero, bueno, pues non nos queda máis remedio que hacer. E con respecto aos camiños, oye, nos facemos todo o posible para telos desbrozados, pero incluso xa temos falado de comprar un terceiro tractor para debrozar todo o ano, e así estaría máis ou menos ben. Me parece que en Carballedo teñen 3 tractores. E aquí, oye, cando empezas a debrozar nas cunetas no mes de marzo, pasanche 2 meses e tes que volver, porque a erva medra aquí nin o demo, non? Entón, bueno, xa lle daremos unha voltiña cos 2 tractores que temos e bueno, se se necesita un terceiro, pues comprarás un terceiro tractor. Eu lamento traer isto así deste modo, nos chegou nos onte, o sea que ás veces tenemos culpa de algunhas cosas, pero non de todas. Pasamos a votar entón. Votos a favor do convenio. Votos en contra. Abstencións. 7 votos a favor e 2 abstencións, queda aprobado. Ben. Hai outro que ese sí que o vimos na comisión informativa, me parece. Que máis hai de ausente de usted? Introduxeremos un por urxencia á comisión informativa. Aí xa está. Eso era a toma de posesión. Toma de posesión. Era a proposta, sí. Está ben. Toma de posesión de Macías. Está ben, está ben. Está ben, perfecto. Entón pasamos ao capítulo de motivos de urxencia. Rogos e preguntas debidamente formuladas. Bueno, pues debidamente formuladas, por escrito teño algunhas de OSOE. Entón, vamos a empezar por vostedes. Vale. Queríamos preguntar por si está habendo queixas no servicio de axuda a domicilio, porque vimos que baixou bastante a recadación nestes meses en comparanza co ano pasado. Si houve baixas ou que está sendo a problemática no servicio. Houve baixas e mentras foi o cambio de empresa non se estiveron dando altas. Pero, bueno, estáse retomando outra vez o tema das altas, como vai. Non hai queixas, entón. A nos non nos consta, en ese sentido. Vale, vimos tamén que se pagaron 400 e pico euros por unhas taxas para verificar un etilómetro. Canto costou? Que eso sí que non o vimos. Canto costou o etilómetro? Pois non lle sei dicir. Sei que falei que a policía local xa fai tempo.
Viña no paquete. A idea que é comezar a facer controis ou... Viña no paquete O coche servindo, de híbrido que se comprou traía ese servicio xa. pero estaba sin servir. Sí, claro. Había que... Intentaremos, oye, cazar algún que anda facendo o idiota por aí. Vale, despois vimos que contrataron unha empresa que así lle pagou 9.000 euros para certificar que Chantada é un destino turístico Starlight e que avances houbo aí ou que resultados desde marzo. Os resultados esperemos que non os den pronto, pero bueno, en principio a min gustoume o que se fixo, o trato que tal, e parecenos importantísimo para temas turísticos e outros que, oye, Chantada, a ver se somos capaces, podemos entrar. Gustar, penso que gustou, verdad? Entón, sí que podemos entrar nesa, na élite, por así decirlo. Vale, despois facemos un rogo para que se repoña na sala e nos vestiarios o material en mal estado nas piscinas e máis tamén os reloxos. Despois vimos tamén que a comunidade de augas de Barreiro dos lugares de Quintela e Quinteliña ibanse facer uns informes, ou así o acordou a Xunta de Goberno local. Están xa feitos eses informes para obras de mellora no nacemento e depósito da auga. Estamos en contacto permanente co ainda outro día estuveron ali no Concello e estamos pendientes do que están facendo eles e nós vamos botar unha man, pero ainda non se empezaron as obras nin nada. Vale, despois tamén vimos que na Xunta de Goberno Local do 18 de abril, sin aclarar máis, simplemente se dá conta dunha actuación da Policía Municipal nun accidente de circulación no lugar de Arcos e dice que, bueno, que estaba fora das súas competencias. Poden explicar un pouco máis isto, porque ali non queda nada claro o que pasou. Só pon que morreu un can. Era o da chica ou da xudade que atropellou un can? Que atropellou un can. Vale, despois tamén, bueno, manifestar que non estamos moi de acordo con certas cuestións como os 2.795 euros que se gastaron na comida de Santa Rita, que se suman tamén aos 3.825 da comida da Feira do Viño. Creemos que, bueno, non estamos en contra, lóxicamente, de que se fagan comidas por parte dos traballadores e do personal municipal, pero entendemos que ao mellor non corresponde ao horario público pagar esas comidas. Bueno, que quede aí constancia disso. Despois tamén temos falta de entrega de algunha documentación que temos solicitada, como pode ser a relación de ingresos e gastos da Feira do Viño, da primeira festa da mocidade. Vimos tamén un decreto que se nos dá acceso a unha serie de expedientes, pero na práctica non está no gestión. O sea, no decreto dice que se nos dá acceso, que é na resolución do recurso de reposición á Rúa do Rego. Un dos punto final di que accede ao solicitado nese punto, pero seguimos en ter acceso, polo tanto non é algo efectivo. E tamén queríamos saber cando poderemos ter esa relación de ingresos e gastos da Feira do Viño e da Festa da Mocidade. Preguntoume a tesoreira fai uns días. Incluso me decía que probablemente era mellor, no, pero si teñen acceso a isto, vostedes teñen acceso a esas contas. Pero bueno, para ser máis áxiles, que foran por ali, que les decía todo o que había, non? De que non hai nada que ocultar. Entón, se se acerca calquera de vostedes, mira, isto é a relación de ingresos ou de gastos, ou que sexa, pero vostedes non gestionan, poden acceder a estas cousas. Non. Non. Non, porque como concelleiro da oposición non temos acceso a todos os expedientes. Non acceden a... Non solicita, non? Hai un procedimento especial para que eles teñan acceso a expedientes. Claro. Que dice que se pásase ao departamento correspondiente, logo se consultar. Claro. Eu sei que estaba nese sentido, e non sería mellor que viñera por aquí, que yo quito enseguida. Vale, pois pasaremos logo. Na avenida de Monforte vimos que adquirir unha parcela por 3.000 euros. Viña de Monforte é un... Ainda non sei aquí, a RC feita é do zapateiro de Campo Ramiro, que está ao lado da que se lle comprou a un veciño de Marín. E, bueno, pues,
Teñen pensado xa para que é ou... E detrás dos colexios, El- temos varias parcelas, entón, pues, quedábamos aquela metida así un pouco no medio, non? Entón, bueno, pues, para habilitar, incluso para actividades dos colexios, zonas verdes, para que así, e como íbamos a empezar co obradoiro, pues, a decentar un pouco esa zona, e a limpiamos e tal, se van por ali por as actuacións feitas, pues, para que non nos quedara ese grano un pouco. Vale, vimos Sí, tamén... daría un huerto solar maravilloso. Vimos tamén algo dunha adega en Sanfiz, que agora co plan de especial protección, pois xa é o alcalde da autoridade, entón xa non entraría a APLO. O que sí que vimos é que os informes da APLO eran negativos fronte do Concello, que son positivos, según di o acordo. A discrepancia a que se debía? Non sei de que bodega me fala. É unha adega que está dentro do plan especial de protección de Sanfiz. É o único acordo que se tomou nesa zona Hai neste. 400 e pico bodegas. Si é unha que últimamente non había medida de darlle trámite de legalización, se é unha que sea destes días, non, temos informes pertinentes técnicos e xurídicos, entonces, mentras teña informes técnicos e xurídicos favorables, firmo que faga falta, mentras non. Despois os reparos de intervención non se actualizaron neste pleno, se nos poden pasar ao pleno, pois agradecese. Supoño que sería un despiste ou... Non, xa, de feito falei, non? Ademais paso iso expediente, o pleno xa... Non, ese expediente sí que temos acceso, pero non subiron... Pero non cargaron eles, Claro. Xa, os reparos correspondes. Sí, o último foi o do 23, que estaban previstos o 23, non? Non, están o do 24, pero hasta o pleno anterior. E despois, bueno, pois anunciou tamén a Diputación que se vendeu a última parcela no polígono dos Acibros, xa lle trouxemos noutro pleno que hai que traballar como prioridade na ampliación, e queríamos preguntar se fixeron algunhas xestións concretas neste aspecto. Temos que estar no trámite medioambiental, non? Sí. Hai unha parcela de 8.000 e pico metros que é de Sigarsa aínda, e que, bueno, pues, eu lles digo o precio que preguntei, esa parcela de 8.000 e pico, o precio é de 19,50. Me parece un precio estupendo. Como se dice? Se non é así, o 10%. Sería 21 ou 22. E é máis, probablemente esa parcela para facer unha modificación puntual e en vez de ser 8.000 metros que pasen a ser pois, 4 ou 5 parcelas de 2.000 ou 2.500 ou... Ben, por a nosa parte nada máis. E outra cousa, pero hai de dicilo, hai parcelas compradas do polígono vello que non deberían estar así. Teñen unha limitación no tempo, non sei se eran 5 anos, pois mira, imagínense vostedes os anos que hai e ainda siguen sin edificar, eso non se pode permitir, pero bueno. Si hai necesidade, o mellor pódense facer gestións para que existan máis parcelas, non sei se me explico. Pois todo o que se poda fazer nese sentido Está ben feito, eu penso que sí. Mariano, vai lendo vostede ou? Como que? Ou... Sí, vamos a ver, a primeira é ao respecto do que están facendo xubilacións. Na oficina de correos de Santana, si sabemos se van a amortizar paso de carteiros, que se se amortizan perderíamos servicios importantes, se sabemos amortizar. Pois non lle sei dicir, se é en Chantada será en outros sitios tamén, porque este é un servicio que depende do goberno central, entón, pero non lle escoitei a nadie de Chantada que foran a amortizar algún plazo, non? Eu sei que se jubilou que estaba aquí dos veciños seu, non? Pois, sí, o que casamos aquí. Cubrir unha plaza, di. Non. E algún máis que se vai a jubilar, e a miña noticia é que non se van a cubrir. Por tanto, debemos estar atentos porque se imos prendo efectivos, podemos ter, sobre todo, dada o espallamento que temos no medio rural, podemos ter problemas de... E ahora hai que levar unha queixa. A empresa
empresa pública. Seguimos. Despois, bueno, se vai a facer un punto de carga e descarga na cruce entre a rúa Leonardo Rodríguez e a calle Juan 23. Se que non lle entendín ben, porque vamos a ver, se é o cruce Leonardo Rodríguez, Donde está a calle Leonardo Rodríguez, na avenida de que ven Monforte, hacia que é un sitio, a do digamos, comercio. sí, Claro, San 23 está máis adiante. Aí é a avenida de Monforte. sí, bueno, expresivo, vale, a avenida de Monforte, entre os dous cruces ou donde corresponda, se é que se pode, porque aí hai varios comercios e a veces, cando están descargando material, pois produce certo taponamento aí. Aí fixeras unha isleta amarela, non sei, a direita, non sei se a esquerda tamén. Probablemente na da dereita se poda poñer un carga e descarga. Isto hai que lle dicir á policía local. Nos trasladamos á policía local e que nos informe. E seguimos cos semáforos da avenida do cruce de Monforte entre a avenida de Portugalín e a avenida dos Pilos sin funcionar. É un problema bastante serio. De feito, xa se falou con unha empresa e parece que viñeron a ver, polo que me dicía outro día o Moncho. Hai que lle cambiar todas as... sei como lle chamou as luminarias, sí, para pasalas a lez, pero non valen tampouco. E, bueno, están nesa tesitura, a ver se foran capaces de colocalo no mes de xullo. Non sei, tamén me dicía que se cambiara un cuadro distes que se chegou. Cando se reformaron as aferas, pois así. Eso está tranqueouse, está posto xa para isto. Estamos todas lá, sí. Bien. As pistas de tenis seguimos indo. Sinto ter que repetirlo. No, sí. Como usuario a veces, menos do que eu quería. Sí, pero o problema era que saltaban, non que, Saltan, sí, saltan. non que estén fundidas. E afecta a unha das dúas pistas que están ben. A terceira xa se vai deteriorando, porque xa moitos anos e tal. Afecta a unha das que están. Sí, pero o problema é que saltan, non é que Eso ten que ser porque non hai potencia suficiente contratada. Non sei como está a potencia distribuída. Eu penso que hai 2 equipos de medida na zona do parque, non? Pero, bueno, probablemente si se está alimentando do que ten bastante gasto, que sería a gardería, o alumeado e por aí, a mellor hai que aumentar. Acabamos de adjudicar de novo a luz a 2 empresas, en vez de unha, para a ver se entre unha en competencia que a outra funcionan ben. E iban revisar tamén aqueles cuadros ou aqueles alumeados que están excedidos na contratación. Por mellor hai algún que ten 8 ou 10 kilovatios contratados e chegan 3 ou 4. Entón, eso aforraríamos diñeiro tamén. E outros, podeselles decir, neste caso, que aumenten a potencia da pista de tenis. Ainda que agora, se xoga hasta que hai día, agora, sí. Por exemplo... Neste momento, a verdade é que usted sabe que probable o inverno non vamos a ver. Non, xa está claro. E se se fan torneos de noite tamén a veces que se aproveita para facer torneos, e algún partido remata bastante tarde, pois hai. Sí, pero hai determinadas edades que non se debe xogar moitas horas. Non, xa procuro. Bien, despois unha pista que vai desde o cruce da Nexo hasta o lugar do Vilar, o lugar do Nexo, o lugar do Vilar, a parte de Santa Medina, que están bastante mal estado. Sí. Aí, sabrá que temos a adjudicada que vai desde a capela das casas hacia... E intentaremos darlle unha volta a esta que dice vostede, non só desde o Anexo hasta o Vilar, senón xa desde atrás tamén. Pero moito me temo que o mellor ten que esperar o ano que ven. Pois falame de papeleras, que falta bastante papeleras no povo, que en algún sitio, pois, non vai, se van a sustituir as malas ou... Home, foron poñendo bastante, non? Pero, claro, isto é tan genérico, si nos dixeren tal sitio... Non se preocupe que no siguiente. Parecelle ben? Eu encantado.
Bien, vais a ter algún sistema de control na rúa do comercio, que é unha rúa teórica, Sí, bueno, se no, en algún momento falamos de meter un como hai noutras vidas. pivote destos. É complicado, porque claro, cando se poñen pivotes distes, só teñen a tarxeta os usuarios, os vecinos. Pasa que, claro, e co tema da farmacia e con outras cousas non é fácil. Ok, que de vez en cando, porque eu vexo a algunha xente pasar. A mí, dame máis vergonza a min que eles. É que non entendo nada. É xente de aquí, joder. É unha rúa que bonita, ademais, que permite un acceso. Claro, pero se ven unha persona de fora e que se mete, bueno, pues, non se fixou nos letreros, pero unha persona de aquí non debería fazer. O que tiña que estar é policía local, ali aquí diante da plaza esta, e empaquetar algúns, porque son sempre os mesmos. O cámaras. Sí. De logo son moitos. E as 6 son os menos, pero son moitos. E ás 7 da mañá moito máis. Se está o camión da basura. Claro, Xa che digo, vamos. Hai un tapón aí que outro día hai que esperar aí. Claro, entón empezan a desfilar todos por ali. Na época como festas que está cortado adiante. Sería o mellor agora menos problemático. Sí que é habitual que di Mariano que están todos os días. E non esas horas, a calquer hora. Polo día e con todo o desparpajo, Sí que é moi habitual. Eu vi noutros vídeos o tema do pivote, dicir, evidentemente ten que ter un mando o residente ou O residente, e hai ter o que sei, o que ven á farmacia, por exemplo. Unha boa opción hoxe é cámaras e non é o custo que tiñan fai anos e hoxe hai puntos de rede en calquera de esquina, é unha opción económica e controlose desde matrícula e se o que non este autorizado, pois sanción. Vale, pois seguimos co paso de peóns ali na Praza Santana, que é un lugar de paso de cativos para ir os de Manasquelas e para o Xoán de Requeixo. Eu non sei, había que buscar alguna maneira, non sei se pintar ou facer algún destes luminosos que hai noutras, que é unha proposta, dicir que, porque a veces algún rapaz pensa ir quitando. Nos vamos a darlle unha volta ás rúas, sobre todo os pasos de peóns e por aí, pois agora entre xuño e xullo, como todos os anos. Nos vamos a dicir outra vez á policía local que reconsideren esa, porque nos, cando quitamos, foi co informe dito, porque estaban 2 pasos de peóns a nada. Entón, vamos a decir, e se o consideran oportuno, pois volvese pintar e punto. A número 9 xa me dixo, que hai un plan específico para abrir as ruas, que en algún sitio están vas a deixar, entendo, non? E despois, por último, no lugar de Buxaba, non sei se ten esta constancia de algún escrito que se presentou respecto ali, bueno, que hai un medio conflito aí. Sí, medio conflito, pero según o catastro, unha esquina que cerrou ali, bueno, un vecino de Chantada, Edil, entonces aí hai unha discrepancia entre, seguro que lle falou vostede de Valencia ou de Asturias. Sí. Entonces tamén viñeron a min e olha, pois no catastro tamén lle digo unha cousa. Primeiro, o Cocerro o mellor é un cabestro, pero o outro tampouco lle estorba nada. Ahora, andar cerrando esquinas, que non vale para nada, porque incluso lle botou hormigón il. De hormigón ali a unha esquina, non sei se tiñan fai tempo algún galiñeiro ali, pero... Bueno, eu digo, se hai discrepancia entre particulares, correixe. Se hai discrepancia entre particulares, correixe. Claro, sí. É que nós o primeiro que fixemos foi ir ao catastro e mirar. Porque eu fun ali. Fomos ali, o Paco e eu, estuvemos ali co de Valencia. Eu penso que son 2 irmáns, un Asturias e outro en Valencia.
o veciño, non o sei. Oye, a min cando vin aquelo, que vi este home, porque incluso para poñer os postes, toulle o hormigón para poñer os postes, meteu unhas botellas de plástico para que quedara o oco no hormigón, non? Entón, claro, primeiro que fixemos ao chegar aquí, mire, se este é espacio público, isto teno que limpiar de aquí, pero aparece a nombre de, por lo menos as rayas que marca el catastro está a esquina aquela dentro de, pero bueno, el entra a casa perfectamente co coche. Pois por a nosa parte nada máis. Pois nada máis, boa tarde e hasta a próxima sesión.